Carme, ven a tomar un café. Un café, Veña, séntate aí. Oh, se ve que a mai non vai. Exactamente. Ela, a mai non vai. Agora eu tengo un problema. Eu de verdad que non sei, non sei que foi iso. Un río que había aí, era un río pequeniño cuns lavadoiros mal postos. Sí. Eu cando viña de traballar aínda tiña que ir, xa era noite, neste tempo era noite cando chegaba. Aínda tiña que ir lavar aí ese río. Non había lavadoras, non eu non tiña, polo menos, poucas había daquela. Sí, tamén as mulleres de abaixo do Seixedo, cando o Seixedo iba Ai. moi alto, moi crecido, viñan á chanca. Bueno, agora nada, agora xa é xa un embalse ese. Sí. E despois tamén no Seixedo tamén había os ríos pequenos, alí ao lado da donde está ahora a casa dos Mañana. Tamén, Tamén. é verdad. Os de Mañana fixeron a casa dalí, ao lado do río pequeno. Sí. Iso te quera expropiación, pero tamén manda carallo no sentido daquela con dous fillos intercambio. Sí, no, vos fostes os perjudicados. Non che, home, claro, A máis aqueles que tiñan non tiña cartos. A máis aqueles que tiñan as casas na Pedreira, en Sabón aqueles tamén, que aqueles todos tamén, lles tiraron as casas. Sí. E os últimos da lá de Sabón, cerca Sí, do Monte tamén, Santiso, tamén, tamén. Este núcleo do Seixedo, isto antiguamente, tamén chamaban as casillas, sobre todo porque aí está casilla a casilla dos peóns camineros, a casa do capataz. Sí. E a partir de aí naceron as outras casas máis antiguas, entre elas esta, logo esta tamén que se fixo a continuación, pero logo había outras casas máis, como a casa do capataz, de Pepe, a casa da señora Mercedes, a casa da señora Bueno, Clementina. eso é por aí arriba, sí. Nesta banda por aquí tiñamos aquí arriba tamén fixo a casa As que hai aquí son Jesús Saldao Querecho, logo viña a casa da señora Flora, que o marido traballaba tamén de apisonador co cilindro na vía era esta, tamén das carreteras, que esta sí. vía a final dos anos 1800, pois viñan as carrilanas desde Corcubión á Coruña traendo os pasaxeiros, Sí. a máis tamén os sacos da correspondencia, o correo. Sí, era o que había para... E viñan con 6 cabalos que facían o cambio en Vimianzo, en Baio e en Carballo. E pois desde Carballo á Coruña xa o facían último. E leváballes, salían ás 7 da mañán de alá, chegaban casi ás 7 da tarde á Coruña. Claro. Cando estábamos aquí, pois estábamos moi contentos, claro. E o meu fillo, cando fomos para arriba, dicía: no, eu quero unha ventana para o Seixedo, para ver o Seixedo. E quería a ventana para ver o Seixedo. E agora ti estás me dicindo que eran as casillas, é igual. Sí, os revisores contaban que, claro, cando lles facían encargos en diñeiro, pois cumplían eles eses encargos, pero cando non lles daban diñeiro, Ai, bueno. lles encargaban cousas, pero despois á volta lle preguntaban: non me trouxeches o recao que che mandei? No, é que os encargos sin diñeiro quedan na Costa do Seiro. Por eso este lugar era moi conocido xa na parte de Baio, Vimianzo, a partir de Carballo, o Seiro era conocido pola costa. Esta foto foi sacada aquí neste mismo punto en abril do ano 1963. Ao fondo está o antigo trolebús da línea Coruña-Carballo. Non hai nada construído nesta banda, nin alá ao fondo, non se ve ningunha construcción, todo estaba baldío. E ao final, aí, se ve tamén un pouquiño a carretera que subía por Arteixo, polo alto de Arteixo. Eu aí tiña pantalón corto, porque daquela época se usaban así hasta os 15, 16 anos, cada un vestía pois de pantalón corto normalmente, pero tamén me viña ben porque eu era moi aficionado ao fútbol e xogaba, me gustaba moito xogar ao fútbol e á pelota, o que pasa é que miña nai non lle gustaba porque rompía os zapatos. Eu viñen pa aquí no. 56. Caseime de 21 anos e viñeme pa aquí. E puñemos, bueno, un bar dos de antes. A tenda. A tenda, efectivamente, do que había, algo de beber había. Moita cousa non habría. Tenda, había pulpos tamén, eh? Tenda bar, Aí ademais había, aí tapas había, de pulpo, aí había, tapas había, de callo, deso había, sí. Deso había. Bueno, total que aquí casas non había casas casi ningunhas, pero sabes, viñan os obreiros todos viñan en bicicleta, que non había coches. Todos en bicicleta, é que é a parada de tomar a perrita, porque xa sabes que se tomaba sempre unha, ou bueno, polo menos os que viñan na bicicleta sempre paraban a tomar unha copiña de caña, de caña. E despois estaban a Guardia Civil, había aquí un control día e noite. Esta muller tiña aquí a casa. Esta chavala estaba ao lado da casa desta muller. Esa muller son eu, e iba pa o río pa lavar, que o río estaba aí abaixo. E a caseta era a que tiñan os guardias para facer control noite e día. Esta son eu tamén, diante da taberna que tiña, aquí mismo, que quería montar nesta moto. E este que está aquí comigo era meu cuñado. Esta é a miña taberna. Chegou un momento que se expropiaron aquí. E despois fúxenme na casa do meu irmán, tuve alí casi como 3 semanas, e foron marmando aquela, a miña, foron marmando, bueno, entre axudas e tal, pois armaron unha casa. Así tal como estaba, metínme dentro, así que tuve as portas e as ventanas, metínme dentro, e hasta ahora así foi. Claro, era a Diputación da Coruña, era a Diputación, a que claro. mandaba as notificacións, Efectivamente. Non? O que máis e o que menos collíanlle a casa e marchou, cada un buscou a súa Sí, madre, buscou a sí, é nada súa máis, cousa, sí. é nada máis. Ah, pois eu me acordo Iso non me dos acordo. quintáns que estaban por detrás da casa de Varela. Sí. Reunían unha serie de 30 ou 20 fincas. Sí. Logo despois estaba a Tilleira, que antiguamente Esa xa non a acordo, hubo xa unha tilleira aí, que xa según me dixeron na miña familia, houbera unha tilleira que vendían tellas pa as casas. Se iban buscar tellas a ela. Esa tilleira durou non sei se 10 ou 15 anos despois A todo eso habrá moito tempo que sí, a principios dos anos do 1900, sei que estuvo aí esa tilleira. Sí, claro. Logo despois, máis abaixo, estaban xa as millareiras de abaixo, e logo tamén a zona da Ponte do Seiro, que Do Seiro pasabas á playa. servía para ir os do Seiro hasta pola Pedreira, Claro. iban hasta o Rañal, Sí. e iban hasta a Ponte dos Brozos ou hasta Figueiroa. Sí. E logo despois quedou anegada cando veu o polígono despois empezaron a facer o embalse do Rexidoiro. Dios. E entonces aí quedou Xa tal. quedou a cousa. Tamén había a ponte de Tabardón, que era a que comunicaba a vía que vén por Oseiro, da Diputación, polo centro do Oseiro, hoxe é a travesía de Sabón, e cruzaba pa playa de Sabón. Ah, efectivamente. Pero tamén a anegaron. E así quedou. E así quedou, nadie a reclamou. E eso Ah, o que reclamar aquí, dice que reclamaron, aquí donde aproximadamente onde estamos, estaba a casa de Fariñas, a tienda, e ao lao había un cartel grande con un plano de todo o polígono, De todo o polígono. donde as parcelas estaban xa todas numeradas, e o río, se vía o río, e se vía tamén a arcada da ponte de Tabardón. O que non pasou por eso, o que non pasou por eso, se ten que pasar polas que pasei eu, mi madre querida. Val máis que non, ó. Non llo deseo a nadie, eh. A miña muller é Emilia Búa, que naciu alí no Rexidoiro, e fixemos a boda alí, encima dos muiños. Eu trouxen Dous coches de punto, que ya non había TAS daquela, trouxen dous coches de punto da Coruña, e foi o rápido de Armentón que estrenou daquela. E tuvo unha boda moi bonita. Porque nos colleu Polígamos todo. Comprou sobre aquí, fixemos aquí a casa, e estábamos aquí moi ben, e alí estábamos mellor, estaba alí iba, durante o verán iba moita xente alí á playa. Os muiños estaban Bueno, un podían dar aquí. Un estaba donde a casa, un muiño. No, donde a casa. Sí, o que estaba donde a casa, o O que estaba muiño. donde a casa. Despois tiñamos un que chamábamos o muiño de riba, que estaba un pouco separado. Máis separado. Que ese muiño é de Brán, que era de pouca agua. E os outros eran de moita. Moita agua. Claro. O que estaba donde a casa. Donde a casa o que querían é que houbera moita agua. E despois o outro non había tres. O outro había tres abaixo. E o dos outros non me acordo. E o outro, Eu acórdome dun que xa estaba desfeito. Chamábamos o muiño de riba. Moi duro. Moi duro. Pero A vida. Agora xa está. Xa a vida. Que así todo foi un crimen eso, eh. Eso foi un crimen todo o que tiña esta xente aquí. Aquí non había máis nadie, todo esto por aquí non había máis nadie. Sí, Na máis na era nosa unha casa. casa sola, cas fincas todo arrededor. Con todo arredor. Todo, xa tiñas todo á man. Claro, aquí, por eso meu pai, claro, aquí casi colliu a morte, porque botaron fora da casa e marchou pa Pastoriza, que non tiña por onde estar. Nada, e el o que quería esta expansión que Claro. tiña. E despois este lugar tamén por dous patacóns. Dous patacóns. A casa estaba por aquí. Estaba por aí? Sí. E eu aquel caso me parece o pau da luz. E por aquí era onde estaba a ponta de pedra, a máis o río de Lavar e é a fonte de Caño. Pois eu estoume fijando, pero aquel é o pau da luz, eh? Sí. É o pau da luz. Había o río que vén do Xeixedo, o río. Sí. E despois había un prado moi largo. E a leira de pimentos. E había a leira que plantaban pimentos, plantábamos xudías, plantábamos de Os todo. pimentos eran así grandísimos, tiña os Todos miña os tía días, nunha todos os habitación. días andaba o burro a máis o cabalo. Cargado de pimentos. De pimentos e do demais. De xudías, de Sí. repolos. Hasta que veu a Paula non saliu da casa. E despois saliu, pero tamén logo foise el pouco a pouco, porque Pois pouco a pouco, de aburrido e de despois porque el estaba acostumbrado a estar no muiño moendo, a falar ca xente que iba alí. E daquela o home eso faltoulle eso e non era vida, en Pastoriza non era vida pa el. Todo canto levaron, inda casa non lles chegou. Pa facer a casa en Pa facer a Pastoriza. casa en Pastoriza. Sí. Así que mira que. Fixeron na casa, compraron un solar e pouco lle sobrou. É o peor é que nadie da familia, nadie se empleou aquí en ningunha empresa de por aquí. Sí. Nadie. Porque a nós destrozounos total. Tiñamos dúas leiras da Ponta das Pedras, a leira do Prado, que e despois outro que chamábamos Leirón, que tiña 6 ferrados, e a leira do Prado que tiña 15. Así que mira a terra que nós tiñamos por aquí. E en Sabón lle tiñamos 4 leiras. As viñas. As viñas, o Vilari, e o Patelo, e a viña pequena. 70 ferrados xa os tiñamos aquí xuntos. E tiñamos aquí 21 ferrados. Aquí. E outro a da ría que estaba alí, tiña 10. Bueno, pois esto todo levárono por dúas perras. Que esto foi un roubo, esto levárono roubado. Roubado total, total, porque o que aquí había, creo que xuntando todo, uns cento e pico de ferrados había, o sea, xuntando E despois todo. alá na beira do mar había uns 10 ferrados tamén. Pero iso era monte común. Tiñan así como unha eira, eu acórdome perfectamente, e ese portalón iba a dar á ría das Pedras, o sea, iba a dar abaixo. Abríase o portalón, era precioso, e xa te encontrabas ca ría cas pedras no portalón. E cando o mar estaba bravo. Subí, e andaban as olas pola eira. Chegaban as ondas aquí. Vínase unha vez, cando era pequena. E dunha vez tiraron as pedras do muiño, eran así grandísimas. E tiraron cas pedras do muiño e tirou, e todo. As olas pola eira vínase unha vez. E os sacos de fariña, pero estaba o mar moi bravo, moi malo. O mar, a veces, xa ten levantado o suelo, era de lousas grandísimas máis que este carretillo. Eu acordo dúas veces ou tres, levantar o suelo o mar. E papá dentro. Agarrado aos ferros que tiñan as ventanas. Aquelo foi horrible. Pero eu nunca medo collido. No verán se nos íbamos bañar aquí. Bañar mismo, abrían o portalón xa se bañaban na ría. Que había area, había area. E non nos deixaban ir bañar porque, claro, había que traballar. Había que traballar. Pero nós amo do día mentres iban dormir un pouco. Iban dormir a siesta e elas bañábanse. Se estaba a area aquí. Isto era precioso. Aquí está chegaba a area do mar, aquí. Aquí están as comportas e todo, pero eso era precioso. Aquí estaba precioso. Era unha cousa preciosa. Meu pai, cando viñeron a tirar a casa, el non quería marchar. Aquí atrás no cruce vivía a mellor amiga miña, Lita, pois bueno, vivía aí. Pois, bueno, fomos amigas de toda a vida, desde neniñas, e seguimos sendo. O noso punto de encontro, pois era máis ou menos por aquí, porque había un valado, entón ela viña da súa casa, eu viña da miña, e falábamos aquí. Bueno, foi a única casa expropiada nesta aldea. Ao expropialos, pois claro, tuveron que marchar, entonces, bueno, montaron un bar na Coruña, e despois de tantos anos, pois, vexo o que vexo, pero bueno, eso non quita que claro, que de vez en cando, pois si, moitísimas veces, o sea, a casa sígueseme acordando, porque queiras ou non, máis ou menos estaba aí no cruce, é unha cousa que vexo todos os días. Entonces, bueno, a casa de vez en cando aínda a sigo vendo. Era o río do Agudelo, porque, a ver, o sea, esa casa tiñan uns terrenos, estaban todos unidos, non? Todos xuntos. Entonces había unha fonte, había un río, entón a xente de aquí pois íbamos a lavar aí. Bueno, ao río ese. Mellor que, bueno, pa min mellor que ahora, va. Había outra comunicación. Sí, que non houbera tanta fábrica nin nada. Bueno, eu sigo vivindo aquí, na casa de sempre, donde eran viví meus abuelos, vivo co meu home, co meu fillo, e ao lado vive miña nai, e, bueno, e meu tío. Bueno, eu vou facer algo. Bueno, nós imos dar un paseo. Está ben, veña, ala, chao. Imos, Carmen. Se queres vir, invitamos. Bueno. E se non vamos solas, que non temos medo. Bueno, pois non me fai xeito. Bueno, pois outro día. Como nós ahora, a calquer hora nos fai xeito, non hai nada que facer, non hai máis que a comer a pasear. Hoxe está bo diíña, canta o sol. Hai que aproveitar. Porque este muiño verdadeiramente era o que moía diariamente. E alí estaba onde lavábamos a roupa, acórdaste? Acordo, muller, que polo burato salían angulas. O muiñeiro antes de casarse, bueno, sei que algunha aventura aquí que tamén que a tuvo. Bueno. Sei que é, eu sentíalle a meus pais. Se eran mozos, virían Hombre. mozas tamén. E daquela moíase día e noite, e, hombre, Claro. en algo habría que pasar o tempo. Mira, nós para baixo tiñamos, chamábamos a Barcia de baixo, e tiñamos outra para arriba, a Barcia de arriba, tiñamos dúas leiras. As terras como as tiñamos, pero que de que nos valían, pa comer daban, claro que sí. Esclavamente. E que as levaran moi ben, pa que pagaran. Claro, que deran o seu... Que deran o... Polo valor, polo valor polo que tiñan. Como agora, que nos roubaron as leiras, que non nos dan un duro. Eu boto de menos o que era antes, no que eu me criei, naquela naturaleza, porque había camiños, pero tamén había prados, había monte, había, era moi bonito. Nacín no Rañal no ano 1936. Onde me criei eu eran todas leiras e montes e prados. Tiña aquí unha leira, comprei aquí unha leira que despois, cando veu o polígono, expropiáronma e aquí sigo vivindo. No ano 50 había casas que tamén había obreiros e non tiñan reló. Andaban pola encantada do galo. Eu estou aquí na leira que me expropiaron aquí o polígono, aquí no Esperón. Entonces eu marchei para a Coruña, creo que foi lá no ano 64, entonces puxen alí un negocio na calle Noia, e dentro un ano ou dous máis ou menos, apareceu tamén, puxeron alí un baixo con unha empresa esta de confección, Confecciones Joa, que é hoxe Zara. E alí tuvemos varios anos xuntos, Que despois dali viñeron, alí, aínda seguiron alí traballando, pero viñeron, puxeron outra nave na Moura. Cantas veces lle tiño dito maiormente ao irmán de Amancio, Antonio, que era o que máis relación tiña, porque Amancio non tiña máis que traballar, e veña a traballar e traballar e traballar. Entonces Antonio tomaba un café con nós, e cando saleu este de que compraron a empresa textil 150.000 metros, cando vin eu a situación, dixen eu, ese terreno é noso. E dice, pero nós lo compramos á Diputación. Dixen eu, pois me doi un pouco de morriña, porque meus pais tiñan por alí, entre un lado e outro, unhas tres leiras e dous montes. Pero lo siento, nos compramos allí porque nos pareció unha llanura moi bien, que había pouco terreno pouco desmonte para hacer la obra. A miña empresa era un taller de escayola, onde se facían falsos techos e molduras e todo eso. Para Goa lles fixen falsos techos en comercios que montaron na Coruña, incluso nas casas deles. Os primeiros pisos compraron alí en Paseo de Ronda, en frente ás Esclavas. Parece que me dá un pouco morriña de ver aqueles terrenos tan fruttuales como eran para millo, patacas e trigo e outras cousas, invertido en eso, que foi a cousa que nós nos criamos e de calquer forma que teño un pouco de morriña. Que pasamos moitas esclavitudes para cultivar aquela para facerse con el, que houbo que compralos e todo eso, que non foron heredados, houbo que compralos. Cando acababas de pagar unha leira, xa te piñabas en outra. Me gustaría eso, ver estes paisajes máis limpios de industrias que hai, porque daquela forma que xa estamos cerca da Coruña. E temos eso todo cementado, todo industrializado, eso quitounos un pouco de vida ao que é o ambiente este aos pueblos que quedaron, que era o noso ser de vida, era a nosa industria que tiñamos, e non protestaras. Era imposible daqueles tempos. Claro, era o tempo da ditadura. Plantábamos patacas, plantaba millo, xudías, cebolas, de allos, pimentos, de todo. Cargabades la besta, non? Hombre, claro. E ibades á Coruña a vender. Todos os días, todos os días, todos os días. Iban e xa traían cousas pa comer da Coruña tamén, do mercado. Claro. E a besta cos eiróns iba chea dun lado a outro. E viña chea pa aquí e iba chea pa... Ahora xa vexo que acabouse todo. Sí. Pero ser era precioso. O primeiro era o muiño cunha presa moi grande cerrada de cantería toda. Unha presa tiña unha presa, tres muiños. Había un de trigo e os outros de millo. E tiña dúas ventanas pa o mare, pa o lado de abaixo. E despois, á continuación, xa estaba a casa, así batida ao monte que vai a Rañobre. Alí era un sitio moi bonito que non faltaba de nada, porque era un terreno moi fresco. O río polo medio, o terreno só a cada lado, e tiñamos uns pimentos que como as tina. Eran os pimentos eran os mellores de todo o mercado. Xa me esperaban no camiño por eles. Tiñamos figueiras grandísimas, máis grandes que isto. Bueno, vivíase bastante ben. Pero cando vivías ben, quitáronche todo. Xa decía Dios, perdona, papá. Sabrás onde naces, pero non sabes onde morres. Cantos morreron con desgusto, meu fillo? Sabón e a pedreira. O mar del xa. Non sei se botaría en 2 anos. Levaron todo como quixeron. Non pelearon a nadie, que eso foi o peor de toda a vida. Nada máis que aos enchufados que les querían. Fala, vou pasar plana. Non quedou nadie. De sabón e pedreiro non quedou nadie. Cada presión, cada presión, cada presión. O xastre da pedreira xa non botou case nada. O cabezas igual. Para que miraban? Para que miraban, Dios mío? Méteste nun piso é como a quen se mete nunha cárcel, Dios, perdón, señores. Uns labradores que tiñan bois e vacas gordos como burros. Bueno. Xa van máis nos acordar. Ese é o monte de Santiso. Aí tiñamos unha leira que chamaban na Ría. Despois tiña o de Rañobre que era monte común, aí era monte común. E tamén tiña este monte aquí, que batía no este que chaman o Monte Furado, que chamaban o Ollo Corno. E este monte Furado tamén tiñamos nós un monte tamén batía, tamén era monte común. Ele é o máis vello de aquí. E despois son eu. Eu teño 93 anos e este ten 91. Deus queira que doxe un ano. Sí, e dixo, Deus queira que doxe un ano, se quere, Deus queira que un mes ou dous, porque teño 93 anos, teño que morrer. Non hai que pulir moito. Así que, a vida é así. Cambiou todo definitivamente. Sí. Esto. E a xente, claro, despois foi cando o polígono empezou a funcionar, empezou a haber cabreiros, e despois a xente xoven, e non tiñan outro traballo, isto non tiñan en que emplearse, e claro, a xente tiña medo de morrer coa fame, outras cousas non había, e despois, claro, empezou a ir marchando a juventud, uns pa un lado, outros pa o estranxeiro, e por aí pa Francia, por aí. Unhas que escolleu o polígono, outras que a xente di, ahora xa temos agua da traída, non fan falta as fontes. Pero ahora di, ai, agua da traída, que mala é, que tal, que non é boa, hai que ir a ver. E todas están contaminadas, menos esta que hai aquí, esta deberon deixar como así de caridad, deberon deixala, non al fondo, porque, claro, os que éramos aquí, veciños de aquí, non tiñamos outra agua para beber, non tiñamos pa isto, e querían a coller, porque estaba metida nesta parcela, que, esa que está aí na beira, que chama Mascarrei, e querían a levar, pero nós non fomos, non foron capaces de levala, que non deixábamos levala, hasta que despois tuveron que deixala por forza, pero, claro, o polígono ven así todo seguido. E fixéronlle un recodo para deixar o terreno da fonte. E despois eu tamén, te arreglouna moi ben, está moi ben. E ahora vai xente hasta da Coruña aquí á. Da cara de onde vives? Vives da fonte, non? Sí, eu. Da fonte. Bueno. Por o río do Brozo, Ah, que era onde íbamos a lavar. Ah, non había outro, claro. Sí. Era o que había. Sí, aquí había os prados, Sí, sí. que era o paramento, que chamaban. Aquí empezan por lá os comareiros. Ah, Pero bueno, iso lá era sí. claro, Por exemplo, Sí, pero os comareiros que Os comareiros está máis actual, casi. Sí. Antiguamente os comareiros chamábanlle o Monte da Señora. Aquí chamaban os terreos. Os terreos alí donde... Aquí embaixo. Os terreos eran onde o río. Ah, o terreo era aquí tamén, Sí, por onde Era pasa a modesto. carretera. Era a vosa leira. Era a nosa leira. E abaixo A de Xaquín. E abaixo o prado, Sí, o campo de pastar as vacas. E dos terreos pasábase pa as covas. Sí. E das covas pasábase para Agrelo. Este prado, que está ao lado da ponte, era o prado do Brozo. E viña pa aquí pa a erva, entrábamos por alí, era a entrada do prado. E despois, arriba, había unha leira, que lle chamaban a Eira Vella. Despois, alá, sobre dos prados, o Barreiro. Outra máis pequena que lle chamaban o Barreiriño, ou o Barreiro Pequeno, a Redonda, o Patelo, a Barcia. Imos pa aquí, pa outro lado da ponte, o campo de pastar as vacas, que era o campo do Brozo. E despois arriba tiña outra leira, o terreo, chamaban o terreo. Despois vamos pa lá, pa os Bruñedos, onde está ahora máis ou menos o campo de fútbol, e alí, pegado ao río, tiñamos un prado tamén. E despois máis pa arriba, tiñamos dúas leiras, unhas se chamaban as Covas e outra sobre Bruñedo. Estábamos todo por aí de lavadoiros, Sí, hasta máis ou menos á ponte esta. Había os, bueno, non me acordo ahora os que, pero todo de lavadoiros, de pedras, os lavadoiros eran de pedra. A lavar as mulleres. <laughs> A veces veño alí á leira, de entre que lle chamamos, dali do lado da casa, e miro desde alí, porque queda no alto, e vese todo, claro, todo o polígono onde tiñamos antes as leiras, e recórdoas todas como se fora hoxe, eh? E ao mellor estounas contando as que tiñamos, e os nombres, e, bueno, acórdome de todas, claro, e máis como eran, a forma delas. Todo era a nosa finca que chegaba á carretera que van do Seiro á playa. A carretera da area lle chamaban. A carretera da area, ou como fora. E bueno, e a túa quedaba máis pa alí pa atrás. Na aldea de Sabón había 14, quedaron dúas solas, as outras marcharon todas. Tres cada camecha. Pero xa Era estaba máis na playa. Sí, lá, eu digo xa, de, si, de no Sabón, noso, Sabón. No noso Sabón, recinto, Sabón, quedou sí. a do Tato e a de Galán. Sí. Nada máis. A outra xa estaba máis na playa. Eran 14 casas. As outras desapareceron todas. frente da casa esa, toda era unha finca nosa hasta abaixo a carretera que viña do Seiro, que iba á playa. E despois daba ca outra carretera de abaixo tamén. Porque mira, unha cousa, xa para empezar, aí tal como colleron, oiches, a xente polo menos de aquí tiña que estar empleada aquí. Eh? Eso como mínimo. E a ver, dime ti canta xente de Sabón, do En estes Rañal da casos, Pedreira, meus tíos e hai nós. aquí empleada. Nadie. E como tal en Meirama, que parece que seguiron puestos de traballo. Sí, pero xa iban un pouco xa iban un pouco máis adelantados, adelantados e xa iban escariados de aquí, bronca como se e aquí. Pero aquí nada, aquí tiñaslle medo a Franco e Comías e calabas. Exactamente. E non te moveras. E caladiños. Si é hoxe a carretera que vén do Seiro á playa que quedaba nula. Que quedaba anulada No. polo río. Pero mira, no, aí pois faceríanlle un puente ou o que fora. Como non che vai dar tristeza ver que che collen a casa, a túa finca e o teu ser de vida? Pasa como se ahora me ven a min, supoño que a min ahora me collen a miña casa e me dará moita tristeza ter que volver a formar unha vida. E meus pais, pois éramos todos pequenos, eu tiña 13 anos cando veu o polígono, cando a expropiación e todo o rollo. Despois marchei con 17, miña irmán 19. Miña nai, eso de que foi nacida aquí no Rañal, e eu volver para aí, para ela foi terrible. Non había maneira de facela vir pa aí po Rañal, eh? Pois A xente de aquí claro. non colleu beneficio ningún do polígono, ese é o que se non nos colleu referimos. porque a xente de aquí podíamos estar todas perfectamente empleados aquí neste polígono. Todas, e incluso os nosos fillos. Había máis unión. Máis unión na xente, xuntábaste todos nunha casa, un dicía unha cousa, outro dicía outra. Ibas ao mar, collías mexillóns e a cocíalos e pa todo o mundo. Era outro trato na xente. É que agora eu ás veces paso pa baixo e pa arriba e paso semanas sin ver a xente do Rañal. Porque os coches nos distancian. Claro. Os coches nos distancian. E aquí había reunións pa todo. Que felices éramos. Ahora temos tanto que xa logo non temos tempo nin a visitarnos uns aos outros. Con máis cartos vémonos menos. Aquí... Donde está o muiño? No, máis pa máis esquerda. pa atrás. máis pa esquerda do muiño. Un pouco pa lá, así como 50 metros ou así pa lá do muiño. Pa esquerda. Aí estaba a pedreira. Aí estaba a pedreira. Soño, pois eu que sei moitas cousas, soño, pero vexo as casas da aldea, vexo a xente, vexo incluso os que non están. Soño e vexo talmente a aldea como era, como nos movíamos. Eu xa recordo que había luz, e de acordo á radio tamén, de ir escoitar a casa de Aldao, íbamos a escoitar o desfile de estrellas. Estaba a nai delas facendo caldo, <laughs> eran as 12 da noite e ferrándonos zocos. Dese acórdome que xa churraba co sono, que xa lle viña o sono e aínda estaba facendo caldo. As miñas cenizas van ir po pozo do Rañal, donde aprendín a nadar. Queda escrito. Porque foi unha etapa moi feliz da miña vida. Alí na ría aprendiuse a nadar, despois íbamos pa Pedra do Aguillón, e alí naquel pozo, pois alí creo que aprendemos a nadar todos. Eu firmaba mañá xa deixaba o piso e viñeme pa pedreira correndo. Que non deixo de olvidar a aldeiña nosa, eh? De 13 casas que éramos, non? Sí, máis ou menos. 13 ou 14, últimamente 14. Por aí seríamos. Pero as portas quedaban abertas e eu si necesitaba algo, mira, vai á casa do veciño e colle. O sea que nin permiso nin nada, éramos como si fóramos unha familia, unha familia. Que pena, miña nai pensei que non se recuperaba. Papá non, como xa traballaba na Coruña e tal. El era outro mundo xa. Foino levando un pouco mellor. Pero mamá pasouno moi mal. Aparte de que o que lle deron, xa dixo, non chegou po terreno da casa nova. Entonces aí era un problema gordo. Mamá contaba que os fillos todos, cando eles faltaran, íbamos ter un solar na curtiña que era unha leira preciosa. Sí, porque e quedámonos sin solar e sin leira. Tiñamos unha leira moi grande ao lado da casa, pegada o que era ao lado da casa, tiñamos un alprende grande tamén, unha eira. Tiñamos un hórreo grande, tiñamos un pozo e unha casa que había 20 anos que se fixera casi toda de novo, de pedra, era, a casa estaba nova. Era unha casa, pa daquela era unha casa chula, pero non na valoraron. Dos meus pais o que che podo dicir é que eu oía falar aos maiores de toda a aldea que veu o polígono, páganos unha porquería, non podemos facer nada, pero eso eu que me acordo que tiña 9 anos. Eu falaban do polígono, despois sí que me acordo de que viñeron comer eses da Diputación, que eran 12, parecían os 12 apóstoles. Viñeron comer á que era a tienda de meu pai, encargáronlle a comida á miña nai. Era un campo común. Recórdate deso. Vexo que é a nosa casa, máis ou menos. Sí, bueno, pois o grupo, a leira da Cortiña que está aquí. Este é de Manolo de Bichelo. De Manolo de Bichelo. E aquí xa saltábamos pa do pequeno, por este lado daqui do camiño, porque aquí iba un camiño cara lá. Cara Sabón. E aquí está a de Rei. A do Rato. A do Rato, que é a última. E aquí mismo collía o camiño cara a Sabón. Un camiño que viña cara do Ribeirán. Aquí é a General, que vai por diante das súas. Sí, a partir do mes de junio íbamos a Arteixo ao colegio, entonces tiñamos que ir andando. E alí na fábrica de Suez tiñan unhas neveras alí fora, destas que lle salían, das que non salían o envase cheo, alí, eu creo que ás veces xa suspendíamos solo por ir por alí. <laughs> Bueno, a fábrica de Suez que ahora mismo están a desmantelando. Nos anos 60 tomaron as terras todas. O pueblo sigue sendo máis ou menos como era. Antiguamente era o que se vivía das terras, e non había traballos como hai agora. Bueno, agora tamén xa hai poucos, pero bueno. Cando se soupo foi cando mandaron as cartas. Claro, que expropiaban, mandaron que expropiaban todo xa sin nada, sin máis nada. O ayuntamento mandou unhas cartas para as casas e a cada un que viña, que iban expropiar os terrenos, claro. Pagaron 3 pesetas metro cuadrado. Era o mellor que tiñan. Prácticamente levaron os de vivir. Nada, eso non era nada, eso era unha limosna. Eso sería como levalas regaladas, máis ou menos, unha cousa parecida. Outro tanto puderon levar regaladas, ó, prácticamente sin ningunha. Quedaron aquí nada máis que os altos de aquí de riba das casas. Quedamos sin ningunha terra. Meus pais que anduveron sempre sacrificados para comprar dúas leiras que tiñan por aí, en 2 días leváronllelas e quedamos sin nada. Sí, o precio que lles pagaron paréceme que foi pouco. Estamos acostumbrados a todo. Os os morrillos que caían aí no, sí, aí en Selicios, que era antes así, chamábanlle antes Selicios. Ai, sí, Ferroatlántica era, foi Selicios ou era Ferroatlántica. Aí facía o ruido cambiou de carajo, eh. Cambiou, bueno, polo que eu recordo, eles recordarán máis, pero bueno. Antes o que se sentían eran os paxariños cantar de noite. Cando veu Franco inaugurar Fenosa, tiña o fillo na residencia que rompeu un brazo. Entonces a min botei 2 noites e un día e día e medio. E cobráronme 9.000 pesetas. Se o miras ben, pois prácticamente o que son os terrenos do polígono prácticamente non os pagaron, porque 9.0 pesetas aínda casi non xa daban nin por 2 ou 3 leiras. Entonces, en comparación, eso prácticamente foi un roubo, así de claro. E claro, tamén me recordo pois, de cando veu, que era o que dicía ela, dos recordos que teño eu de cando veu Franco, bueno, que fomos todos andando, cruzamos un embalse, xa estaba o puente este feito, este que hai agora este pequenín, que nos deixaban pasar por aí cando agora non nos deixan. Pero bueno, recórdome que estaba a carretera toda chea de xente e bueno, había que saludalo cando el pasaba, porque senón igual <laughs> comíamos quente. O terreo As Pombas, o Cebreiro, o Cardo e o Leirón de Fondelo. Pois colleron por aquí os Barreiros todos, as Revoltas, as Fontes, A Granxa, como quedaba atrás a Granxa. Eu recordo que fun xa ben veces a moer a el. Levábamos sacos de millo nos burros que había antiguamente. Despois traíamos a fariña para arriba de volta. Pero moía solo de inverno ou no verán tamén? Moi seguido. Aí tiña agua represada que chegaba para todo o ano para moer seguido, non paraban de moer. Por culpa da auga non paraban de moer, tiña dúas represas ben grandes de auga. Xa tiña ido ao Rañal tamén ao muíño. Mira ti. E por aí polos muiños es que era o camiño que había aquí que se iba tamén se iba á playa, a Sabón. Íbase pa playa, pola beira pa Sabón. Pola beira da ría. Claro. No, será antes que viñera No, pasabas polo mismo muiño, pola ponte que había. Pasabas por diante da ría, da ponte do muiño. Claro. E despois había o monte do Castellano, que era o que tiña os camiños para pasar pa playa. Acórdome de cando baixaba con José Luis e levábamos as vacas a pastar a Telleira. Por onde quedaban as Telleiras? Queda pa arriba de Portugués, alí por abaixo da Leima. E tiñades outras terras por aquí? Tiñamos unha aí que chamaban o Padrón. E tiñamos un debaixo da casa de Cabezas que chamaban o Tilleiro. E despois estaban as da Tilleira, que eran sete, e unha chamaban de Grande, outra á beira do río, outra de riba do Prado, outra de Campos, outra ao Leirón dos Pimentos e outra ao Leirón das Xudías. E despois o prado todo. E cando veo o polígono, levouvos eso por moitísimos cartos, claro. 325. Pos de fora de aquí empleáronos, pero aquí non houbo un home que emplearan. Nin o primeiro. Nin home nin muller. Nin home nin muller. Nada. Nos terreos que plantábades? Millo, patacas e despois na beira do río xudías, repolos e pimentos. Pero tamén había prados, non? Porque na casa había vacas, había na casa da avoa había vacas. Era o prado que tiñamos na casilla, na tilleira, era o prado que tiñamos. E daba pa cinco vacas? Para cinco vacas. Era moito prado. Non quedou máis que un pradiño pequeno, que é o que levamos nós, o que me colleu agora á pista. Que de coller, colle todo. No, deixou a mitad e colleu outra mitad. Cando comezou toda a historia esta do polígono, como vos enterastes? Quen falou? Quen veu? Puxeron un papel na casa de Figueiroa, non saben quen. Que había que entregar as fincas. Foron todos os homes e cobraron e xa non houbo protesta ningunha. Non houbo ninguén que protestara? Nadie. Cobraron e listo que lles daba. Bueno, claro, eran tempos de Franco, estábamos con Franco vivo, no 65, pero eu teño entendido que había un que protestaba algo que lle chamaban o Toliño, ou que? Decía papá. No, ese era Pep do Pito, que foi o que protestou pola carretera, mas protestaba por alí. El foi o que protestou algo. E mira, nunha casa na que se vive Do campo, de vender na Coruña, de vender o leite, de tal, como sobrevivistes despois? Porque é que é impresionante. Iba túa tía primeiro ás feiras e despois quedei eu con 10 anos, si, con 10 anos. E xa empecé eu que iba a nai de Manolo, a abuela de Manolo e máis a irmán. E collíanme todos os días ao subir. Chamábanme. Iban pa Coruña e chamábanme alí onde... Ibades andando. Claro, nós as burras cargadas. Leira e prados, leira e prados. Non había outra cousa. Porque viñamos por aquí e, Dios mío, a ver todo esto. Eu despois marchei pa a Coruña. E xa nada. No 62 marchei pa a Coruña. Que facíamos aquí? Nada. A este chamábanlle o padrón e a aquel chamábanlle o tilleiro. E levaron todo. Viñamos pola festa e mi madre querida, este era un xou ver por aquí. Vera que non había unha leira, non había nada, nada, nada. Aínda me acordo eu de ser pequeno e vir ao río pescar e xogar mentras deixábamos as vacas pastando co meu primo, co meu curmán. Con José Luis. Con José Luis, pescando e xogando ao balón e esas cousas. Non hai... Ahora xa pasou, pero daquela eu máis dos vellos pensei que morría. Porque mamá, papá non, que veu pa aquí de Bens, era de Bens, e veu pra aquí e colleu as cousas de outra maneira, pero ela, que naciu aquí naquela casa donde, alí onde nacemos nós, alí xa naciu ela tamén, e malá, a abuela dela xa naciu alí. Pois eu pensei que morría, que lle foi moi mal, moi mal. Porque non lle escolliu a casa, pero levoulle as leiras todas. E daquela de que vivíamos. Bueno, o do Rexadoiro que tiñan os muiños, o seu pai non sei se non morrería do desgusto. Íbamos alí e aquel señor gustáballe moito cando íbamos co millo a moer, ter un paxe de ourizos, ter un paxe de mexillóns, ter un paxe do que fora. Pero colléronlle aquelo e a xente xa non foi, claro, ao muiño como iba a ir. E el, non sei se non morrería ca pena. Sí. E quen se movía? Aínda moitos anos despois de morrer nadie se movía. Nadie se movía. Aínda tiña medo que volver. Eu acordo de pequeno de estar comendo na casa e claro, tanto eu como o meu irmán maior estamos metidos en política desde moi novos e miña nai dicindo calade, calade, porque claro, comíamos e vivíamos nunha tenda nun baixo, non? Entón a xente pasaba por diante, calade que non vos vai a escoitar a xente, non? Mira. Ao mellor, non sei, pero 6 ou 7 anos despois de morrer Franco seguía ca mesma, calade, Mais. calade. Para nós non había playa de Alba nin playa de Sabón. Para nós era a playa do Rañal, porque nós íbamos á parte da playa que estaba a carón da aldea do Rañal. O camiño para o Rañal era un camiño longo, unhas veces de carro, outras veces por arredores, entrábamos en Caldas polo camiño, e o primeiro que atopábamos era os pinos, o monte de Ana, donde había unhos pinos que nos lle chamábamos os pinos de Ana, era un punto de referencia no camiño. Seguíamos por un camiño de carro hasta que remataba nos prados dos de Corral, que vivían detrás da iglesia de Arteixo, Bicho de Corral, Luisa de Corral, e continuábamos o camiño por arredores, entre leiras de millo e algún que outro mato de toxo. Por eso ahora cando miro a toda aquela zona e vexo todo cheo de tellados de fábricas, non o recoñezo. Paréceme imposible que a parte máis bonita de Arteixo fora ocupada por un polígono. Eu non sei a quen se lle ocurriu a idea. Ao mellor eu, se vivira fora adulto naquel tempo, pois ao mellor tamén entraría polo aro. O cambio así que veu o polígono foi, bueno, foi bestial, non? Foi unha cousa que non que seguramente xente que marchou 10 anos antes vese e déixala aí e non sabía nin que estaba en Arteixo. Daquela, meu abuelo tamén lle axudaron un pouco a Pepe e a Chucho porque lles tiraran as casas e tuveran que facer outras casas noutras fincas de meu avó. Expropiar por 32.000 pesetas, cando pasaron despois propiedades e se amasaron centos de millóns. Parece unha burla, non? Pero bueno, eso está, foi así, non para nós, para todo o mundo. Non lles chegou para o que lles deron para facer a casa, No, ni moito menos. Porque eu podo dicir que nós collernos esas dúas, pero imagínate os de Orxeira, os de Caldas, ou o Agudelo, o Agudelo, que lle colleron toda prácticamente. No Rañal hubo xente que a verdad que foi esquilmada, pero bueno, ao tempo as cousas foron así e tampouco hai volta atrás, non? Cando fora a notificación de que a meus tíos lles tiraban cas casas, joder, houbera un tremendo problema na casa, non? Nas economías particulares de cada un, pois eu non sei se pedirán préstamos ou lles axudaron, non, eso xa non sei. Pero eu sei que efectivamente comentaban e decían, coño, pero o que nos dan non nos chega pa facer outra, eso sí é certo. María pasea furtiva a vaca da fame polos arredores da fábrica, por terras que sempre foran de seu. Caladamente remoe unha vida de traballos e cobre o rostro co adival das tristuras. María cospe contra o mundo, blasfema as enrugas dos seus ollos azuis. E maldí, entre todos, ese polígono ladrón de terras, esa fábrica de matar a froita.